Hoxe, no Cuestionarte Mil, Margarida Mariño. A que instrumento dos que acostuma utilizar lle garda un especial cariño e por qué? Pois o único instrumento que podo dicir que sei tocar é este, o violonchelo. Ás veces sí que emprego un pouco o piano para compoñer ou para arranxar algunha cousa, porque sí que é certo que ten unha disposición un pouco máis visual da armonía, non? E tamén fai uns anos comecei a estudar un pouquiño de contrabaixo, que, como xa sabedes, é o irmán maior do violonchelo, comparten algunhas similitudes na técnica, na forma de tocar, pero o único instrumento que podo dicir que domino e que adiquei toda a miña vida a traballar nel é o violonchelo. Tamén é a única cousa que sei facer, así que se algún día me falta, pois terei que comezar de cero, pero senón eu quédome con el. En que outra etapa histórica lle gustaría ter vivido e por qué? Pois a verdade é que nesta pregunta, despois de darlle moitas voltas, non atopo outra etapa histórica que sustituiría pola que me tocou vivir, non? Se poidera facer un truco de maxia ou unha viaxe no tempo, pois quizáis escollería como presenciar como espectadora estar no momento no que se orixinou a vida no universo. Que museo dos que visitou a impresionou máis? Pois foron moitos os museos que me gustaron, dos que tiven a sorte de visitar, por exemplo, a Galería Nacional de Berlín ou o Museo Van Gogh en Ámsterdam. Tamén gustoume moitísimo o Museo Picasso en Barcelona ou a Casa Museo Dalí en Figueras. Por suposto, o Museo do Prado e a Galería Thyssen en Madrid, pero creo que teño especial cariño polo Museo Reina Sofía, porque tamén é un edificio, é un espazo que me inspira. Creo que nunca esquecerei o momento no que entrei na sala do Guernica por primeira vez, que ademais había moi pouquiña xente nese momento, e foi sobrecolledor, non? Ese impacto tan bestial con esta obra. Así que escollería o Museo Reina Sofía. De non adicarse á música, que outra profesión lle gustaría realizar? Pois que pregunta tan difícil, non? Imaginarme que outra cousa podería ter sido. Cando era adolescente, outra das miñas pasións e dos meus refuxios era a fotografía, que é unha arte que me sigue gustando moitísimo porque penso que é das máis directas e das máis explícitas xunto coa música. Así que quizáis se lle tivese dedicado máis tempo e máis recursos, pois sería algo ao que me gustaría moitísimo traballar. Senón, outra paixón que teño e que me fai moi feliz, os que me coñecen de cerca o saben, é a comida e a cociña. Así que probablemente tamén sería algo que me encantaría dedicarme se non tivese a música. Que meta, dentro da súa faceta artística, lle gustaría conseguir e aínda non puido facelo? Non é que teña unha meta nin unha lista de obxectivos para a miña carreira, nin moito menos, pero sí que hai algo que me gustaría que é polo menos manter a miña profesión, xa que, como dixen antes, é o único que sei facer, poder dedicarme á música é un agasallo total. Así que con esta crise tan terrible que estamos vivindo, sobre todo na cultura que está decaíndo terriblemente, xa só poder seguir vivindo disto, pagar as facturas, pareceme un privilexio, non? Cando se poida, pois, por pedir, gustaríame poder viaxar un pouquiño máis, coñecer máis artistas e máis culturas, traballar con outros proxectos e seguir formándome como artista e como persoa.
con que artista lle gustaría traballar en conxunto e por qué? Pois se tivera que escoller só a unha ou a un artista coa que me gustaría colaborar, resultame bastante difícil e un pouquiño excluinte porque escoito moita música e moi variada, non? Pero, bueno, se tivera que facelo, escollería hoxe a un artista que descubrín fai pouco e que non podo parar de escoitar, que é un baixista californiano que se chama Thundercat. Recomendo vos que escoitedes no Tiny Desk, na canle da Radio Nacional Pública de Estados Unidos, o concerto co seu proxecto en solitario. Tamén traballa con outros proxectos que non teñen nada que ver uns cos outros. Pareceme un virtuoso e aparte un tipo super divertido, que tamén é importante. Así que hoxe, se tivera que escollería a Thundercat.